Así pues, dentro de un momentillo, en cuanto lleguemos la gente ya organizada, vamos a celebrar un acto cultural que pienso que va a ser emotivo, porque también nos recuerda a nuestros antepasados difuntos. Los que tenían la iglesia por su más de media, recibí la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Organizador de Burela Modelo, dijo que abriré este acto, no sé muy bien como indicado precisamente, debido a que hacerse en la iglesia parroquial, pues que debía hacer como una entrada, una recepción do acto. Entonces, querendo facer algo digno, pois tuve que acelerar o paso, botar prácticamente a noite velando, a veces me ocurrió alguna idea para poder decir e quedar un poquinho, pelo menos eu, satisfactor. Entón, compuxen este articulinho que sirva, pois, para abrir o ato. Burela, 17 de xuño de 2009, exposición de fotografías de lápidas escritas en galego. Las cosas que tenemos comunitariamente y más valoramos son o templo e o cemiterio, a iglesia e o campo santo. Na iglesia recordamos con frecuencia os nosos devanceiros más achegados. No campo santo recollemos con veneración os restos mortais dos que nos van deixando. Tenen, pois, estes dous lugares un aspecto que os relacionan íntimamente. As lápidas que tapan os nichos recórdanos os que ali temos depositados como un verdadeiro tesouro. Algunhas delas portan palabras e frases que revelan os nobres sentimentos dos máis achegados. Suxiren pensamentos de cariño, de fé, de esperanza. O profesor Bernardo, o cinematógrafo Matías, a fotógrafa e periodista Pepa, ofrécenos estas fermosas estampas de algunhas lápidas con pensamentos exquisitos na nosa lingua nai, das que temos nos nosos cemiterios parroquial e municipal. É de agradecer esta delicadeza que tenen connosco, que supón un recreo para a nosa mente e unha emoción para os nosos corazóns. Contempremos e admiremos estas fotografías para encher o noso corazón de agradecemento ás persoas que nos deixaron tanto afecto e tanto servicio. Se depois, benvidos. Seguro que algúns de vostedes están a pensar agora que facemos hoxe aquí, porque quizáis a data máis axeitada para este acto parecería ou o Día de Todos os Santos ou o Día das Letras Galegas, mas consideramos que calquer día
é bom para honrar os nosos defuntos. E hoxe, 17 de xuño, pareceu-nos un bo día, como calquera outra hora. Todos os días do ano somos indicados para a lembranza daqueles que físicamente nos deixaron, mas que están xa vivos dentro de nós. E de mesmo xeito, todos os días do ano somos indicados para poñerles en letras de morte o recordo emocional. Por tanto, este 17 de xuño é aquí e agora data de palabra, memoria e arte. Palabra de vós, os devanceiros deles, memoria dos que se foron, e arte e sensibilidade das mans, nos ollos e no corazón de Pepa Losada. Benvidos e benvidas. Ten agora a palabra Juan Ramos. Bueno, ante todo, quero dar as gracias aos que se quedaron despois da misa por este acto, no que se me pide recordar a quen fai pouco tempo nos deixou, como foi Lina. Falar de Lina todavía hoxe me resulta moi difícil, como podedes comprender. Neste momento, cando lle dixen a Bernardo que iba a estar aquí, o fixen un pouco pensando nela, pero tamén, de alguna maneira, porque foi o artífice do epitafio. Logo, el lo explicará con máis asiduidade, acaso, como é o fillo, non? Pero si, si acaso, o que trascende un pouco, e por eso me gustou significado del, que ten moitos, falar do ceo no sentido metafísico largo e prolífero, pero si acaso é pensando como ela un lugar de paz, un lugar de reposo e un lugar en donde aqueles que atixemos pues, de alguma maneira pensamos que non só merecía, sino que a justicia de alguna maneira merecía, e así esperamos que os somos creyentes. Esperamos que seña ese ceo que o Señor nos ten, e aqueles que non o creen, agnósticos ou que teñan outros pensamentos, os cuales respeto moitísimo, de alguma maneira tamén con ese ceo expresan un pouco o que unha persona que sufreu como sufreu ela, pois se vexa recompensado ao final da súa vida nese mundo de paz, nese mundo de sosiego que de alguma maneira sempre nos transmitiron que significa o ceo. Ese concepto tan bonito e que es, ao largo da literatura e ao largo dos siglos todos se encargaron de describilo como ese lugar de paz e de soño aos que creyentes e non creyentes aspiramos a un día a chegar. Esperemos que Lina o merecera e, desde logo, aqueles que a quixemos, aqueles que a cuidamos, aqueles que a amamos, desde logo confiamos e esperemos que o Señor o teña para ela. Por a miña parte, non, es dar gracias e paso a palabra a quen realmente foi o artífice, que foi o fillo, fruto de eses nervios que ao final a súa nai non lle puido expresar cando me dixo: papá, quedoume algo de dicir na iglesia, e mo expresou, me gustou tanto que lle dixen adiante, creo que é o que mellor expresa o que mamá de alguna maneira significou para nós. E empezamos a elaborar esa forma, e quixo a facer en galego porque eso é o que lle deixo a él que explique, foi o seu lenguaxe que desde sempre súa nai lle enseñou. Por a miña parte, nada máis, dar gracias a todos, paso a palabra ao meu fillo, que explicará o motivo e o significado de ese epitafio. Nada máis, moitas gracias. Bueno, pois o certo é que o epitafio, por desgracia, surxeu moi xusto aquí, neste mismo atril, o día do finamento de miña nai, non do finamento, pois o día do enterro. Tamén quixo unhas palabras, sobre todo para agradecerlle a toda a xente que viñera a comer neses momentos, e non me saíu eso. Na verdad que eu penso que as cousas máis bonitas son aquelas que non pensas nelas, que xa sai do corazón, da alma, que son, porque realmente é aquilo que tú sintes, cando lo cubras ou pensas algo realmente, nunca queres dicir a realidade de todo, cando xa sai algo así, é que non podes evitar. Supoño que a tempo pasado, falar de miña mãe en pasado, non o sei facer, non estou preparado para facelo, entón prefiro facer unha estrampa.
Supoño que a idea do epitafio é un pouco a idea do meu pai de xustiza, de que unha persoa que sofreu moito en vida teña lá un desexo, haxa ceo, non haxa ceo, haxa o que hai, o que teña que haber, si haxa xustiza, que o que por desgracia non pudo ter en vida, que foi unha vida, si que tuvo unha vida digna, si que tuvo unha vida proveitosa, pero unha vida plena e íntegra, por desgracia non a pudo ter, pois que alá onde vaya, sexa onde sexa, si o poida ter, si o poida disfrutar, porque, home, como fillo lógico, claro, non crees que o merece, pero tamén como ser humano, lógico que o merece. E o tema do galego para mí é un tema sinceramente natural, é dicir, eu a miña nai non lle podo poñer nada en outro idioma, que seña cal seña, porque desde o día que nacín hasta o día que se foi, sempre se dixo a mí en galego. Non tiña para mí ninguna cabida recordala ou lembrala dun xeito que non fora no idioma no que sempre falou. Como está feito para ela e está posto para ti, ademais, pues, a ela teño que falar en galego, non podo falar en ningún outro idioma, é o único idioma que me ensinou e que me ensinou todo, a amar, a querer, a todo. E nada máis. Ben, boa tarde, ides desculparme se o meu discurso non é tan elocuente como todos os que acabades de falar, porque primeramente non contaba dicir unhas palabras, pero creo que os meus compañeros puxeron moi fácil e quero facer unha pequena reflexión persoal sobre isto. Todos falastes de sentimentos e falastes de naturalidade. Entón, dámonos conta que cando queremos expresar algo a alguén que queremos, o facemos do xeito máis natural. E que fermoso é cando as palabras expresan todo o contido do noso corazón, dos nosos sentimentos. Emocionei-me moitísimo agora a ver as fotos porque non as mira todas. Mesmo aproveito aquí acompañados no sentimento polo falecemento de Lina. Parece unha lápida moi fermosa e seguro que está feita deso sentimento que a miña familia e eu personalmente o fixemos coa xente que xa non está. Dicir a nós, entre nós, querte, di moito máis que se dicimos te quero. Te echo en falta, é moi distinto dicir bótote de menos. Entón, naturalidade e sentimento son a base do que hoxe está aquí exposto dunha forma magnífica. Felicidades, que era o que tiñamos, que o que queríamos expresar. E do mesmo xeito que digo isto, non quero despedirme sin unha pequeniña reflexión, algo que dixo Cristina e que me emocionou profundamente porque é unha idea que eu teño dende, creo que dende moi pequena. Cristina falábanos de que non fai falta que sexa nin o 17 de maio por falar da lingua galega e tampouco fai falta que sexa novembro para recordar a xente que xa non nos acompaña. Eu toda a miña vida, a miña familia sabe, hoxe o falo públicamente, reivindico que o día da lingua e o día da xente dos nosos seres queridos que non están se faga día a día. Eu non hai día que non me lembre da xente que me axudou a educar e a ter os valores que hoxe teño. Non me fai falta un día específico. De feito, renego daqueles días que están marcados porque alguén o di. Renego daquel día que porque sí hai que ir poñer flores. Está moi bonito ese día o cemitario, claro que sí. Pero os outros días é unha pequena reflexión que fai, moitos non me entenden, cando xustamente o día de defuntos o mellor falta unha rosa na anilla de meu ovo. E o fai da forma para reivindicar que a min non me fai falta que ninguén me diga cando teño que ir ou de que xeito teño que ir.
para mostrar o sentimento hacia alguén que non está. Gracias a todos por esa lección de moral, por eses valores que estamos transmitindo, creo, dun xeito ben fermoso a través da nosa lingua materna. O cemiterio parroquial de Burela foi inaugurado en 1912. Houve que esperar 85 anos, case toda unha vida, para que a nosa cultura, con máis de 1000 anos de historia viva, franquease aquelas portas. Como fala espontánea, entra hoxe igual que entrou o primeiro día en 1912. Mas no final de 1997, van aló 12 anos, o noso patrimonio común entrou pola porta grande e con traxe de gala e fixo-o da mão de Natalia Deán Díaz e dos seus fillos Estrella e Manolo Maceda Deán. Eles honraron a seu pai Dolino, taxista profesional e músico vocacional, sintetizando en 11 palabras o amor que lle profesan e o home que foi. O epitafio di así: agora vive na melodía das estrelas e nos camiños do vento. Melodía porque foi músico, e camiños porque andou moitos quilómetros no seu taxi. Despois, cos anos, as galas do idioma renováronse, e así doutras cabeciñas creativas e moi ben asentadas surxiron tesouros como estes. Un irmán pode non ser un amigo, mas un amigo será sempre un irmán. Que fermoso. Quero agora pedirte prestadas ao irmán Héctor Ramos Villarmea as súas palabras para decirvos aquí e agora. Estrella, Manola, Ana, Dores, Juan, Héctor, Carmen, Don Ramón, Pepa, se non existise o céu, teríamos que facelo para vos. Por que? Porque sodes humanamente enormes. Xustamente por iso. Bueno, en realidad non sei moi ben que decir, porque me pillou aquí Bernardo de sorpresa, non me esperaba esto e non viña preparada para nada. Simplemente quería decir aos familiares que o traballo fixe con todo o respeto do mundo e que, bueno, que eu antes de perder un ser querido non iba aos cementerios. A verdade é que non era un sitio que non me gustaba. Pero cando perdes un ser querido, cobra outra dimensión e vas e velo de outra forma. E, bueno, perdonade que... agradecervos porque puxera a maternar, que decidira facer exposición coas fotos. E nada, que, de verdad que non sei que decir. Darvos as gracias por permitirme facer o traballo e que o fixen con moitísimo gusto e con moito respeto.
Gracias. Thank you.